A presenza de especies alóctonas vai en aumento no sistema dunar da Praia do Castro en Castiñeiras chama a atención a proliferación de plantas invasoras como a unha de gato ou o plumacho da pampa nunha contorna especialmente sensible, onde a niña é unha especie protexida como a pillara papuda En este caso estamos aquí, que como dixen antes é o hábitat da pillara das dunas e é un hábitat que está cheo de especies exóticas invasoras. Aquí temos unha de gato, aquí temos pitas, aquí temos o plumacho da, da pampa. Os nacionalistas instan a Concellería de Medio Ambiente a promover a retirada destas especies, favorecendo ademais a implicación da ciudadanía a través de campañas de sensibilización e actividades de voluntariado. O que queremos non é que se implique o Concello en esta tarefa, que se implique a vicinanza en esta tarefa, é que se implique tamén a xuventude a través de diversas actividades que se poden facer nos colexios, que se poden facer actividades de campo, e que isto se faga a través da Consellería de, da Consellería de Medio Ambiente do Concello de Ribeira. De no critican que se leven a cabo estas accións tan son a Illa de Sálvora ou no Parque Natural de Corrubedo, polo que piden que se estendan o resto do termo municipal.